Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos un día máis na radio e na Televisión Municipal de Cerceda ca información. Hoxe, lembren, martes, donde lles imos a falar pois de cine ao aire libre, cine na rúa que haberá este venres na Silva, se o tempo permite. Falaremos tamén do torneo de fútbol senior masculino e femenino que terá lugar esta fin de semana en Cerceda. Tamén, se queren, xa poden pedir cita para renovar o DNI aquí en Cerceda o mes que ven. E lembramos que hai festas as máis inmediatas en Queixas, en Rodís e en Meirama. Falamos da peregrinación a Callón, desa peregrinación organizada polo Concello, un ano máis, donde xa son máis de 40 persoas inscritas. E tamén xa se prepara a segunda edición de Cerceda Tapea, que será a principios de outubro, e da ITV de Turismos e Maquinaria Agrícola que se pode pasar este mes aquí en Cerceda. Por outra parte, a piscina climatizada volve a abrir a partir do luns 7 de setembro. Xa se publicou hoxe a resolución definitiva das axudas para material escolar e libros de texto, saberemos que teñen que facer, e tamén do Servizo de Información por WhatsApp municipal, que sigue estando en funcionamento e con moito éxito de participación. En canto ao tempo, as previsións para mañán son de novo de tempo revolto con posibilidades de treboadas. Como decíamos ao principio, este venres que ven, día 28 de agosto, haberá cine de verán. O Concello de Cerceda, a través da Concellaría de Cultura, programou unha serie de películas ao aire libre por todo o Concello. A que toca este vindeiro venres 28 de agosto é Quién es quién, unha comedia divertida ás 10 da noite no campo da Feira das Nenas da Silva. Será ali, se o tempo o permite, este venres 28 de agosto, Quién es quién, ás 10 da noite no campo da Feira das Nenas da Silva. E falándolles do torneo de fútbol, esta fin de semana terá lugar a terceira edición do torneo de fútbol do Concello de Cerceda, que este ano terá un formato ampliado, con categoría masculina senior, femenina senior e de veteráns. Será no novo campo de fútbol do Roxo Anexo. Decimos novo porque ten un novo piso, arranxouse e a día de hoxe xa está prácticamente rematado. Os operarios aínda estaban pintando algúns dos muros e paredes que quedaban por rematar, pero que o piso, que o campo xa está rematado e disposto xa para xogar. Incluso está previsto que se inaugure antes do sábado, cando se celebre este torneo. Un torneo que será xa sábado e domingo. O sábado arranca co cuadrangular senior masculino ás 4 da tarde, coa primeira semifinal entre o Rodís e o Queixas. A seguinte semifinal sería ás 5 da tarde entre o San Martiño e o Cercedense, e logo a final será ás 7 da tarde. Logo, a partir das 7 da tarde será a final. O sábado, ese mismo día, pero ás 8, cando remate a final masculina, terá lugar a final femenina entre o Clube Atlético Cercedense e o Cabana como equipo convidado. O domingo será a quenda dos veteranos, con un triangular entre o San Martiño, o Rodís e o Cerceda de Veteranos. Será todo a partir das 10:30 da mañá. Cambiamos totalmente de tema, falamolles do DNI, porque na xornada de onte abriu o plazo para inscribirse para renovar o DNI ou o pasaporte en Cerceda. O xoves, día 10 de setembro, un equipo da Policía Nacional estará en Cerceda, unha unidade móvil, para facer aquí o trámite da renovación do DNI e do pasaporte. Se queren pedir cita, xa poden facelo nas dependencias da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. 10 de setembro, renovación do DNI e pasaporte. Informarlles como previsión que volverán a estar en Cerceda o día 11 de novembro.
En canto ás festas que quedan pendentes, festas en Queixas, festas do Carmen Cativo en Rodís e festas en Meirama. Os próximos días 4, 5 e 6 de setembro, venres, sábado e domingo, se celebran en Queixas as súas festas grandes. O venres día 4, ás 9:30, se celebra a tradicional cea veciñal no campo da festa baixo carpa, con un menú que será a base de tortilla, empanada, embutidos, queixos, paella de marisco, viño, cervexa, refrescos e de postre tarta larpeira. Os tickets están á venta ata o día 1 de setembro no Bar Pallas, no Bar Morriña, no Bar de Albergue da Estación ou na Cervexería O Parque. Tamén con calquera membro da Comisión de Festas. Os prezos son de 27 euros para os adultos e nenos e nenas ata 12 anos, 15 euros. Decir que eso será o venres con esa gran cea. Logo a continuación terá lugar unha verbena ás 11 da noite onde estará a Orquesta Galaxia e Disco Móvil Impacto. O sábado, día 5, hai dianas e alboradas pola mañán para dar paso a 1 da tarde a misa solene e despois ás 2 da tarde a sesión Bermud onde estará o dúo Reflejos. O sábado á noite ás 11 verbena co dúo Reflejos e Tania Beiras. E o domingo, día 6, misa solemne a 1 e sesión Bermú e sesión de tardeo coa Orquesta Ibiza. Esas son as festas en Queixas. Logo, o domingo, ese mismo domingo, domingo 6 de setembro, son as festas do Carmen Cativo de Rodís. Domingo 6 de setembro se celebra en Rodís, na Plaza do Adro, o Carmen Cativo. A 1 da tarde hai misa solemne e a continuación unha sesión Bermú longa. Haberá callos para todos e vai actuar a Asociación Cultural Santa María de Torás e o Trío Soprano, todo organizado pola Asociación Carballo Jordo e o Rodís Fútbol Club. E logo a seguinte fin de semana son as festas das Dores en Meirama, que serán os días 11, 12 e 13 de setembro e terán continuación coas Dores pequenas o día 19 de setembro. Cambiamos de tema para falarlles da peregrinación a Callón. O Concello de Cerceda organiza unha peregrinación a Callón, unha ruta, unha andaina que vai a ser o vindeiro domingo 6 de setembro. Domingo 6 de setembro. A día de hoxe xa hai máis de 40 persoas anotadas e a saída será 7 da mañán dende o campo da Feira de Cerceda. Esa inscripción, que é gratuita, incluye habituallamento e chaleco de sinalización. Poden anotarse ata o día 31 de agosto e ten que ser no Viveiro de Empresas de Cerceda, no Acevedo. Poden anotarse ali presencialmente, mañán ou tarde, ou por teléfono, tamén mañán ou tarde, de 9 da mañán a 9 da noite, no 881 98 15 53. De novo, o Concello prepara a segunda edición de Cerceda Tapea. Os próximos días 2, 3 e 4 de outubro, no mes de outubro, o Concello organiza Cerceda Tapea en colaboración con varios establecementos de restauración e cafeterías de Cerceda. Son as xornadas de degustación de tapas que serán, como dicimos, venres 2, sábado 3 e domingo 4 de outubro. Todas as persoas interesadas en participar, ademais de degustar as exquisitas tapas, poderán obter tamén premios a través dos rascas, con premios sorpresas, como tamén participar no sorteo no que se pode presentar con cartón selado en 3 locais participantes. Pero a medida que se acheguen as datas e coñeceremos máis datos para, de novo, Cerceda Tapea. A ITV de Turismos e Maquinaria Agrícola vai a estar aquí en Cerceda xa. Para aqueles que queiran pasar a ITV dos turismos de un vehículo lixeiro, van a estar dende o luns 14 do vindeiro mes de setembro ata o venres 18 de setembro. Esa semana, do luns 14 ao venres 18 de setembro, nos aparcamentos superiores do Parque Acuático, no Acevedo, para pasar a ITV dos coches. Si queren pasar ITV de Maquinaria Agrícola, estarán máis adiante. Do martes 29 de setembro ata o xoves 1 de outubro, do luns 5 de outubro ata o xoves 8 de outubro e rematarán o martes 3 de outubro. Para pedir cita poden facelo no teléfono 981 92 80 80. Mais temas, a piscina climatizada volve a abrir a partir do luns 7 de setembro. O Clube de Natación Cerceda tamén vai a comenzar o seu adestramento.
A piscina climatizada de Cerceda volve a abrir as súas portas despois do parón do verán e será o próximo luns día 7 de setembro e tamén abrirá o xinasio anexo. O horario vai a ser de 9 da mañán a 9:30 da tarde noite. De 9 da mañán a 9:30 da tarde noite. Por a súa parte, como decíamos, o Club de Natación Cerceda comenzará en setembro os adestramentos ata o mes de maio. A Escola de Salvamento Deportivo é a partir dos 5 anos e serán luns, mércores e venres, en canto o Clube de Natación para participar en competicións xa é a partir dos 8 anos e adestran martes, xoves, venres e a veces tamén os sábados. Se alguén está interesado en participar no clube, pode chamar ao teléfono 661 65 31 02. Hoxe se anunciou a resolución definitiva das axudas escolares. Foi anunciada a resolución definitiva da axuda para a escolarización con 180 subvencións concedidas e unhas 40 rechazadas por non cumprir os requisitos. As axudas oscilan entre os 175 ou os 100 euros. O prazo para presentar a documentación xustificativa do gasto subvencionable vai a finalizar o día 15 de outubro. A documentación remitirase preferentemente a través da sede electrónica do Concello ou, se quere, mediante a súa presentación no Rexistro Xeral, na planta baixa. A xustificación da axuda instrumentaránse mediante a achega dos seguintes documentos: unha xustificación debidamente cumplimentada dun modelo recollido no anexo e deberán presentar as facturas acreditativas dos gastos realizados no curso. Por lo tanto, xa saiu a lista definitiva de todos aqueles os que lle foi concedidas axudas para libros de texto, material escolar ou vestuario básico. Son ao redor de 180 as axudas e agora ábrese o plazo xa para poder xustificalas. E o plazo para xustificalas coa factura rematará o 15 de outubro. Tamén lles falamos de o servicio de WhatsApp que ten o Concello de Cerceda. O Concello de Cerceda ten un servicio de WhatsApp que xa está funcionando dende fai 3 anos. Está en funcionamento este canle de comunicación mediante a aplicación WhatsApp co obxectivo de ofrecer á cidadanía información directa sobre eventos e noticias de interese de carácter municipal que lle chegarán directamente ao seu teléfono. Para darse de alta e recibir as mensaxes do Concello de Cerceda, ten que ter instalada a aplicación WhatsApp no seu teléfono e incluir na xenda o teléfono 609 43 10 78 e mandar un mensaxe solicitando alta. Deso seguiremos falando tamén nos vindeiros informativos. E rematamos co tempo, seguimos con tempo revolto. Mañá mércores continuaremos baixo o dominio dunha borrasca situada ao noroeste, que ten unha fronte asociada e que atravesará Galicia durante todo o día. Por lo tanto, mañán o ceo vai a estar parcialmente nublado con chuvias na maior parte do territorio galego que poden vir acompañadas de treboadas. As temperaturas sufrirán un descenso entre lixeiro a moderado e o vento soprará moderado do sur-suroeste e forte no litoral atlántico. O aviso é de que pode haber treboadas mañán localmente fortes. Pois co tempo rematamos. Gracias pola súa compañía. Mañá voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e que lles falou Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.